Pero aquí na Gudiña fai moito frío, fai moito frío. Moito ou muto? Muto, muto. Fai moito. Estou che falando como falamos aquí na Gudiña toda a vida. Hai que saber que a Gudiña é o que é o concello propio, non? Todo o concello é un lugar de paso, non? É que entraba unha vía de comunicación con Castela, por suposto que ese influxo deixa de notar, non? En pobos que están pegados a esta vía de comunicación está moi influenciada por esas xentes que deixaron a súa impronta na fala, non? Hai cuánto mundo se ve desde aquí? Cuánto? Non sempre cuánto. Empezamos a ir ao colegio cando se podía ouvir coas ovellas ou coas vacas ou o que fora. Estes castiñeiros, os daquel cabo, por exemplo, non? Nos falaríamos así, non? Xunguíanse unhas vacas a mañá e outras á tarde. Iban as carteras todas polos pueblos e as calles estreitas. E así íbamos tirando. E era o que había antes. A todo o pueblo difícil que sentir. Pouco saberá que non lhe fitera. Este é para un filho que estou co ele. Como vimos aquí no que é o Concello da Gudiña, pois distintos pueblos falan distinto, non? E iso é verdade. Sí. Ben falado. Colga do teito e alumea. Bombilla. Ves como sabes? Vostedes saben por que as ovellas non vean cando as matan? Pois na Gudiña sábeno. Diz que cando os soldados de Herodes pasaron por ali preguntando cara onde fuxira o neno Xesús, a ovella dixo Belén, Belén, e a cabra, tratando de encubrir a familia, dixo mentes, mentes, ovella furricosa, que vai en Pentes. E os soldados de Herodes colleron cara a Pentes, que é outro lugar da Gudiña, e a familia salvouse, pero Deus castigou a ovella deixándoas en voz cando a ela a collen para matala. Na Gudiña hai outro lugar que se chama o Tameirón, e é dos poucos que poden dicir que teñen un veciño santo. Morreu mártir no Xapón en 1597, e teñen unha cantiga. O Santo Francisco Blanco foi nado no Tameirón, farto de gardar cabras, foi misionar ao Xapón. Cando pasen pola Gudiña, lémbrense disto. Abor.